Hola, bons días. Estou empezando a desmontar todas as caixas que trouxen da casa de Sabela Labraña, que nos donou Alfredo Salón, o seu viudo. Ben, estou sacando das caixas todos os libros e organizándose aquí nas estanterías. Agora o seguinte paso que teño que facer, digitalizar todos os títulos, poñendo o título, o autor, editorial, e despois poñerlles as etiquetas estas, mirade, poñéndolle estas etiquetas. Para isto vou necesitar axuda toda a que se poda. Creo que podemos estar rondando 1100, 1200 exemplares da biblioteca Sabela Labraña. Preciso axuda, precisamos axuda, pero estou convencido, estou seguro que algún atoparei que este disposto a botar unha man pola mañá, ou pola tarde, ou pola noite. Se conseguimos facer 20 a semana, supoñendo que xa hai bastantes que están xa digitalizados, poñamos que son 1000, números redondos, poñamos que son 1000, facendo a semana 20, dividido entre 20, en menos dun ano e medio, está todo archivado, é todo colocado, e a servicio, a Biblioteca Sabela Labraña estará a servicio de todos os galegos que hai en Cataluña, e fora de Cataluña. Todos os galegos e galegas, amantes da literatura galega, amantes dos libros, teredes acceso aos libros da Biblioteca Sabela Labraña. Ánimos, botade unha man. Eu continuo. Contos de Hoffmann. A casa da bufarda, de Antón Chekhov. Mira. Elas e o paraguas totalizador, de Elena González Fernández, na Socia de Azevedo.